O galego, todos os galegos e galegas somos responsáveis da nosa lingua. Todos os galegos e galegas, mesmo aqueles que no día a día non nos falan, que desde logo están convidados, estades convidadas, que estades presentes, e ainda non destes o salto, a dar ese salto, porque sempre a mellor defensa que hai dun idioma é utilizado. Pero únenos. O galego une, Feijóo separa, o galego une, a Xunta, esta Xunta que non nos merecemos, lamentablemente, divide, compacta, separa. Dicían tamén onte o Antón do Partido Popular gatos, podelo ver nas súas notas de prensa, na súa página web. Debería escoitar a sociedade, debería aprender, señor presidente da Xunta, debería aprender a conxugación do verbo escoitar, do verbo dialogar, pero escoitar de verdade a sociedade. Vemos que queren criminalizar, din que vimos coaccionados e que coaccionamos, non sabe cantas máis barbaridades facemos. Vemos que queren enmerdar as nosas legítimas reivindicacións e solicitudes. Vemos que queren cansarnos, que saben que neste vai ser unha carreira aínda de fondo, queren cansarnos e que acabemos baixando a bandeira da legítima defensa do noso idioma. Ante iso, xa que agora temos que aprender tanto inglés, e nin, por certo, que nin que estivésemos en contra da aprendizaxe de linguas, en todo caso, son eles os que non reforzan a aprendizaxe de linguas de verdade no sistema educativo. Aquí non hai un dilema ou inglés ou galego, ou é que os galegos temos algo e que hai que